Xa para acabar a parte musical pura, pois faremos algunha primeiro co Piño, que nos acompaña sempre polos asilos, que imos repartindo un pouco de celle por todos os asilos varenses nestas fechas, e despois ca coral unha canción algo complicada, que é unha napolitana, ainda que tamén é moi tocada en Argentina, xa fai varios siglos que se ven tocando, que é a tarantela. Igual, déjala. Sempre cando vamos por os asilos de facer así actuacións para facer pasar o rato agradable pois os velliños, unha das cantigas de Nadal que temos preparadas con eles é unha cantiga galega, hai moitas versións, chámase, nós fixemos unha versión moi bonita porque encima ao final nos acaba dunha forma un poquinho acelerada, chámase Os Paxariños. Un aplauso para eles que nos acompañan tamén.
Vai, pegaremos un pouco as... Home, pegaremos as mulleres, que hoxe podemos. Trago vos en pena, por exemplo. Mulleres aí, para que se den. No. Todas se pusieron para aquí. Bueno, para rematar, imos interpretar unha peza, unha panxoliña galega, Nadal de Lointra, moi bonita, que toca por aí os profesionais, o grupo Berrugueto, e os compañeiros da rondalla fixeron un arranxo moi bonito tamén, e nos escoitámonos, entonces aproveitámonos deles para cantar con eles. Queremos darle as gracias por deixarnos cantar con eles, e de parte de todos, pois nada, esperamos que lles gustara o espectáculo, esperemos facer máis colaboracións, que cada vez sea mellor, e máis veces o ano, e desear felices festas, e o 2013 levalo como se poda.